De novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Matías González. Moi boa noite, benvido. Igualmente, moitas gracias. Portavoz do Partido Popular no Concello de Illa de Arousa, que foi noticia nos últimos tempos e nas últimas semanas por varias cousas, pero o que sí me gustaría é que empezáramos polo pleno da semana pasada, do mércores, donde vostede é expulsado do grupo do Partido Popular, e me gustaría que puxera a audiencia en antecedentes. Que pasou, como pasou e por que pasou? Bueno, pois pasou que o grupo de goberno non debe ter pois cousas máis importantes das que ocuparse, que agora 2 anos despois, 2 anos desde que empezamos a legislatura, vamos, que levo sentado cos que son os meus compañeiros, independientemente de que eu sea non adscrito ou non, pois ocorreuse cambiarme de sitio, xa che dixo, non sei, pois de alguma maneira desilusionado porque vexo que desde o grupo de goberno, habendo cousas moito máis importantes no Concello nas que non se poñen de acordo, pois en isto si se poñen, non? Si se pon, quero decir que aquí ten a mesma responsabilidade o Partido Socialista que o BNG? Sí, a ver, de feito, o portavoz do BNG pideulle ao alcalde nunha comisión informativa que me cambiase de sitio, por aí por noviembre. Entonces en enero, pois xa o alcalde tomou a decisión e envioume unha comunicación para que eu cambie de sitio. Xa parece ser que xa encontramos cal é o principal problema de Illa de Arousa, non? Por encima... Que vostede non se sente co Partido Popular, sino ao lado do BNG. Efectivamente, enfrente, onde se senta o goberno, vamos, que é un pouco surrealista, non? Que, como iba dicindo, xa por enriba do plan de tráfico, por enriba das viviendas de uso turístico, por enriba dos problemas que temos no pueblo, o máis importante parece ser onde se senta Matías. É máis importante onde se senta Matías que, por exemplo, abrir os baños do parque do Regueiro que levan 2 anos cerrados e estamos pedindo que os abran constantemente e non os abren. Poñemos en antecedentes, se lle parece, señor González, poñemos en antecedentes. Vostede se presenta como cabeza de lista polo Partido Popular nas pasadas eleccións de maio do ano 23. Sí. O Partido Popular é o partido máis votado, pero a coalición PSOE-BNG se fan co goberno. Unha vez que empeza a legislatura, o Partido Popular o separa a vostede do grupo Partido Popular, o da de baixa do Partido Popular. Bueno, o Partido Popular en ese momento, pois debido un pouco á presión mediática do asunto, pois di que non me pode votar fora porque eu non son afiliado ao partido, entonces eu négome a salir da lista e o PP non me pode votar. Entonces eu pois preséntome cos meus compañeiros e no momento de tomar posesión da acta de concelleiro, pois eu fajo en nome propio non adscrito ao Grupo Popular. Pero logo o Partido Popular xa o incorpora, pasa un tempo e o volve a incorporar porque había salido unha denuncia xa de fai tempo que foi utilizada políticamente na campaña. Efectivamente. Entón, vostede ven sendo portavoz do Partido Popular desde canto tempo? Digamos que o Partido Popular fai un ano abreume as portas, non? Dixo, bueno, pois isto que pasou con Matías é unha etapa cerrada e Matías pois xa se pode incorporar de novo ao partido. Pero agora a pelota está no meu tellado e eu decidirei cando me quero incorporar, se é que quero ou non, se é que non quero. É dicir, o partido a min díxome, agora podes volver. Bueno, pois eu xa mirarei se volvo ou non. Pero vostede exerce como portavoz do Partido Popular. Sí, eu exerzo como portavoz do grupo de veciños que somos, que ganamos as listas, os que facemos a oposición no Concello. É dicir, eu sigo sendo, digamos, o portavoz deste grupo de veciños que fai oposición. O que está claro é que eu, como estou como non adscrito, o Partido Popular debe ter outro portavoz. En este caso, Miguel Paz, correcto, que é o que máis tempo leva, e ele é o que exerce como portavoz dentro deses 4 concelleiros, máis eu. E vostede, digamos que é un pouco a
a espiña que ten o goberno, porque vostede, lóxicamente, pois critícalle as cousas que lle parecen, e entonces ven o goberno e fai uns meses lle dice que vostede non pode estar sentado cos compañeiros do grupo do PP. Sí, é dicir, tal cual, o portavoz do BNG pideulle ao alcalde que me cambiase de sitio, o alcalde dixolle estudiarémolo, e non tardaron 2 meses. O que resulta curioso é que, por exemplo, na mancomunidade, eu ocupo un asiento no medio dos do PP, e ali están o alcalde e máis o portavoz do BNG na mancomunidade. Non se lle ocurre ali pois pedirlle ao presidente que me cambie de sitio e que me saque do medio dos do Partido Popular. Supoño que tendrán un pouco de sentido do ridículo e ali diante da xente pois non quererán facer esas tonterías. Pero claro, ali como no Concello mandan eles, pois eles desfan. Bueno, este enredo a que responde? Según vostede. Había yo que preguntar a eles, seguramente os tendrás por aquí pronto e eles che poderán decir, mira, o meu compañeiro Miguel, outro día no pleno preguntou yo ao alcalde cal era o motivo polo que me cambiaba e non lle supo decir. Acaboulle dicindo pois, que unha vez hubo un independiente na Illa de Arousa e estaba sentado en aquela esquina. Pois bueno, pois se iso che parece un motivo, pois haber modito cando empezou a legislatura, que aquel era o meu sitio, porque levo 2 anos aquí sentado e agora de repente, non sei, eu creo que é pois unha maneira de tratar de presionarme, ao mellor de humillarme un pouco, de discriminarme, non sei, eu creo que é que non lle gusto moito a eles, a miña oposición non lle gusta, tratan pois ao mellor de desestabilizar así, desa maneira. Penso eu. E como tema colateral tamén pode ser por desviar a atención, mentre falamos da expulsión non falamos de. Pois tamén, pode ser un pouco de cortina de fume, non? Tamén pode ser. Pero bueno, xa che dixo, eu creo que a notificación ven de enero. O que pasa é que, claro, nós ao pleno de marzo non asistimos, porque o alcalde cambiou o pleno porque quixo. Habendolle dito nós que esa semana non poderíamos ir, el cambiou, entonces en ese pleno xa me correspondería cambiar de sitio, supuestamente. Pero como non asistimos, pois tocoume neste. Pero para que chegue a expulsión, que pasa? Pois que, pois que eu que lle dixen que non me iba a sentar donde él me mandaba. E entonces fora de aquí? Entonces fora, sí. É dicir, aquí mando eu, e se non faço o que eu dixo, fora. E vostede se senta no público, no sitio público. Sí, no público. Sí, pois, irse da sala, pois tendría que botarme da sala, pero creo que o pleno era interesante, eu quería estar ali con meus compañeiros tamén, escoitar, ver, e desde ali pois vin ao pleno. E non podo participar, lóxicamente, a partir de aí xa non podo participar. No, bueno, participar activamente con micrófono e tal, no, pero bueno, estaba cerca dos meus compañeiros e tamén así algún comentario, pois tamén lle fixe. E o ex portavoz e o señor José Juan González. Meu pai, Juan José, sí, que o ex concejal, sí. Claro, que tamén, lóxicamente, participou pedindo explicacións, non? Juan José interveu no pleno porque o alcalde, en isto do tema do plan de tráfico, fixo alusión a él. Dixo que Juan José que o había aprobado no 2017 ou no 2018, que había votado a favor do PEMUS, que o PEMUS é unha cousa, e a zona residencial e as cámaras e os lectores de matrículas e todo isto é outra, pero claro, agora digamos pois que hai unha crispación no pueblo que eles non saben como sacala de enriba e pois buscan culpables así, mirando para atrás e facendo alusión a xente pois que xa non está aí, que xa non ten uso de palabra, que pasa que pois en este caso a persona aludida estaba no medio do público e pois pideu a palabra por alusións. Entonces sí que falou. Como valora vostede a situación política entre PSOE e BNG? Pois valoraría un pouco por separado como realmente ven sendo o goberno que fan, que o goberno que fan é por separado. Son 2 gobernos? Sí, eu creo que cada un aí barre para o seu lado. De feito, a xente chájalle cunha queixa ao PSOE, se é dunha concejalía do BNG, dille, iso non é cousa miña. Se lle chaja ao do BNG cunha queixa dunha concejalía do PSOE, dille, eso...
botan o balón un ao outro, cambian a pelota de tellado para correr. Bueno, por un lado está o Bloque, que eu creo que en este momento cambiou a estrategia, está tratando de pasar desapercibido, porque cando empezou a legislatura, a verdade é que arrancou con moita forza, criticando a oposición, criticando ao seu socio de goberno, colgándose medallas continuamente, salindo na prensa, ataques, e agora, de un tempo para aquí, nin está nin se espera, parece. Eu teño a sensación pois, de que o portavoz do BNG sinteu a crispación un pouco do pueblo e agora está tratando pois, de estar un pouco máis nun segundo plano. Pero, bueno, realmente, el quitouse a careta diante dos veciños, en un par de ocasións, en 2 plenos concretamente, en un no que dixo claramente aquí non se ven a traballar, aquí vense a facer política, o que me parece unha maneira de afrontar a política local completamente equivocada, pero bueno, esa é a súa maneira de afrontala, e dixo eso, aquí non se ven a traballar, aquí vense a facer política. E outro día, nun pleno posterior, volveu a deixar outra perla e dixo, creo que foi cando foron as viviendas de uso turístico, que estaban ali os propietarios protestando, e dixo, aquí o que, como dixo, aquí o que non estea de acordo, que se presente ás eleccións e despois aquí vota. É dicir, ou te presentas ás eleccións e sacas un escaño e eres un concejal para poder opinar, ou senón, se eres un veciño da illa que nin vai nin ven cá a política, a túa opinión non conta. O sea, é unha persona pois, que antepón a política e a súa ideología, vamos, ao interés común do pueblo. Por outro lado está o PSOE, que intenta gobernar, pero non pode, porque é imposible. Porque o alcalde, neste caso, o portavoz do PSOE, iba a decir, xa cando foi concelleiro, xa se lle vía un afán de impoñerse á xente. A todo e a todos. Aquí faise o que eu dixo porque eu mando. Ahora, desde que é alcalde, máis aínda. O que pasa é que non manda. El quere mandar, pero non manda. E a vista está pois que o seu socio de goberno, o do Bloque, pois sacoulle o sueldo á súa compañeira, á súa concelleira, e máis baixoulle o do propio alcalde. Entonces, quere mandar, pero non pode. Recordemos para a audiencia, a Illa de Arousa, 4.850 habitantes, Partido Popular 5 concelleiros, Partido Socialista 3 e BNG 3. Aí hai un concelleiro de diferencia que é o que eles en ese pacto consiguen a maioría na corporación. Eu creo que queda pechado. Queda algo por decir sobre este tema? Eu creo que está todo dito, sí, non? Sí. Vale. Facemos un balance desta legislatura, logo parámonos no que nos conflictos ou nas protestas sobre tanto no plan de tráfico do casco urbano ou no PEMUS ou como queira chamarlle, e tamén nas manifestacións ás portas dos concellos ou que son aos impostos ás vivendas de uso turístico, vale? Pero antes me gustaría que fixera un pequeno balance a modo de resumen do que levamos de legislatura. Nestos 2 anos, que balance fai o Partido Popular da xestión do goberno? Sí, pois un mal balance. Do prometido nada, das promesas que fixeron en campaña electoral nada, nin por parte do PSOE, que como sempre, pabellón, viviendas sociales, bueno, 1000 historias que levan prometendo 20 anos e nada. O BNG tamén prometía moito que si a dinamización das fachadas marítimas, que había que explotar as fachadas marítimas, nada. Despois, xa empezaron a legislatura pois con confrontacións entre eles, o BNG achacando yo ao PSOE pois que facía isto mal ou que facía outro mal, porque polo que che decía antes, agora o portavoz do BNG parece que levantou o pé un pouco do acelerador, pero despois facendo as cousas, sobre todo, de espaldas aos veciños. Están tratando de financiar o Concello a base de impostos e multas, porque a subida de impostos que eles puxaron foi brutal. É dicir,
votaron 15 anos sin subir impostos e agora de repente pois subir o que non subiron en 15 anos subiron dun ano para outro. Eso non está ben. Ti tens que facer unha subida nos impostos progresiva e non unha subida tan drástica, non? E despois pois que toman decisións sin dialogar ca xente, sin escoitar a xente, de espaldas á xente. Aquí nadie sabe nada do que vai a facer o Concello hasta que sale na prensa, hasta que nos enteramos, incluso a oposición, non temos información de nada. Eu creo que isto... Nin de proxectos, nin de acuerdos, nin de... De nada, hasta que sale na prensa... Nin de contratos... De contratos, bueno, o que va seguindo ti polo xestiona, que entramos na aplicación e vamos vendo, non? Pero decretos e tal... Pero información para chamarnos, para comentarnos, oye, mira, temos pensado facer isto, ou temos pensado facer o outro, nada. E isto pasa, pois, porque tanto no Bloque como no PSOE creo que hai dúas persoas autoritarias ao cargo, cando dúas persoas autoritarias se xuntan, se están de acordo, perfecto. Agora, se non están de acordo, non se fai nada. Ou si se fai, pero faise, esta concellería é miña e fajo eu porque quero, sin a aprobación do socio. E no outro lado, pois o mismo. Entonces, encontrámonos con que se fan as cousas desta maneira e realmente pois quen sale perjudicada é a imagen do pueblo, non? Eu creo que ahora mismo na comarca do Salnés pois levámonos o premio Jordo, creo que somos a vergonza do Salnés políticamente. Os empresarios están preocupados, os comerciantes, polo plan de tráfico no casco urbano? Sí, por supuesto. Yo manifestaron outro día no pleno, tamén en concentracións diante do Concello. Sí. En que consiste este plan e onde está o Partido Popular ou onde estuvo? Vamos a ver, os empresarios protestan porque se lle exige que eles leven un control de matrículas da xente que vai a ir ao seu negocio a comprar. O cal, pois, é un tema moi engorroso. O alcalde decía que iba a ser moi sencillo, que iban a pasar unha folla de Excel para que eles, pero xa me dirás ti, como o propietario neste caso do restaurante ou do comercio, daba a matrícula do coche. En que coche viñestes, que matrícula tes? Da mesma maneira lle vai a pasar aos veciños que viven dentro desa zona que eles acotaron, que teñen 5 visitas ao mes sin xustificación. É dicir, se eu vivo dentro da zona e ti vas a vir a visitarme, tesme que decir que matrícula tes, por que calle vas a entrar, e eu teño que, cun código QR, supostamente, ir, e desas 5 ao mes, 5 visitas ao mes. Despois, aquí hai unha cousa que é un contrato que supostamente ten o Concello con unha empresa que vai a gestionar o tema das multas, que vai a cobrar pois, o 15% da recaudación total. Eu penso que a idea de meter a Castelao, porque vamos a ir ao Jordo do meollo, o problema da Arousa co tráfico nace na Castelao, na avenida Castelao. Esa era unha arteria principal do tráfico, coñécela, chegas ao Piorno, viras á esquerda, baixabas hacia o muelle, agora non podes baixar, agora só podes subir. Entonces, o problema foi facela de sentido único e por encima de salida. Porque todo o tráfico que esa calle tiña de doble sentido, todo ese tráfico agora derivouse ás calles adyacentes, digamos, o que é a Torre, o Lajartiño, que son calles secundarias que non están preparadas para asumir ese volumen de tráfico. Entonces, aí é onde nace o problema. Esa é unha arteria que ti ahora mismo pasou de ser a calle pola que máis coches pasaban do pueblo a non transitar nada. Eso é unha calle fantasma. Non hai comercio aí, hai un par de bares, pasas por ali no coche, é unha calle fantasma, cando antes era pois, a principal arteria, e ti cortastes eso, generastes problemas en outras zonas, e eu penso que o principal problema é ese, e deberíase actuar sobre eso e cambiarlle o sentido. Porque xa está mal que non sea de doble sentido. Xa arreglastes, para min xa o fixestes mal. Para min, mas para moita xente. Debería ser, no primeiro tramo, no tramo que vai desde a pizzería Salva hasta o Piorno, deberíase manter o doble sentido. Facilita, non? Non se mantuvo, deixástelo en un sentido solo, pois agora pono de entrada. Mal por mal, o mellor que podes facer é cambiar o sentido, porque se ti lle cambias o sentido, alivias
un problema que se está tendo na zona da Torre, que é que todos, o que máis e o que menos da Illa de Arousa, que antes decían que esa zona era para residentes, ahora parece ser que todos os vehículos que están empadronados na illa xa van a poder andar por esa zona. Aliviase esa zona que non está preparada e desatascas pois moito, non? Eu creo que na Castelao, lucíronse, e agora, encima, incluindo dentro deste plan de mobilidade, poñendo cámaras, pois ainda restringes máis o paso desa calle. Pero eso tamén é para os proveedores, para os que levan produtos ao restaurante, para os que non sei que, non? Sí, pero esa xente todas vai a ter que pedir unha autorización para pasar. Claro, e os que sean os que queran vender por primeira vez... Pois tendrán que chamar ao negocio en cuestión ao que van a ir, un follón. A sanción sería, empezaría o 15 do mes que ven, 15 de xuño? Supostamente sí, 15 de xuño. 200 euros? 200 euros. Non é unha broma, non? 200 euros, que vamos, que eso ao final... E entendo que os empresarios de turismo, de bares, restaurantes, de pequeno comercio, pues estarán preocupados. En pé de guerra, porque, claro, porque ao final... Quen vai? Son unhas medidas que si xa os propios da isla non nos queda 100% claro, ti imagínate a xente que lle cheja de fora, que lle chejan as noticias máis difusas, e en canto ven, 200 euros por meter... Mira, xa non vou. No, é que eso vou a Vilanova, ou vou a Cambados, ou vou a final, a xente sobra ya onde ir. E quero decir que non somos o único, non somos o ombligo do mundo, que é verdad que sí, que somos moi bonitos, que a todo mundo lle gusta a Arousa, pero ao final, se empezas con estas cousas, a xente vai a escapar. E, lóxicamente, pois eso impactará de maneira nos visitantes moi preocupante, entendo. Pois é máis, nos creemos que sí, é máis que despois estás generando un atasco. Todo coche que non este empadronado na illa vai ter que pasar pola zona do muelle. E as zonas de aparcamento son poucas. A que había perdeuse agora, este mes, a que estaba ali no centro, na zona Castelao, que tiño cedido unha familia, aí... Que pasa con ese aparcamento? Pois perdeuse, porque parece ser que os propietarios cederonllo gratuitamente ao ayuntamiento con unhas condicións, o Axuntamento non cumpleu con esas condicións e pasaron os 3 anos de cesión gratuita. Entonces agora os propietarios dixeron ao Ayuntamiento, bueno, vamos, mira, ti non cumplistes, agora se o queres, alquilocho. Parece ser que hubo discrepancias entre os dous grupos políticos que gobernan na illa Que iba a decir vostede sobre a empresa que instalaría as cámaras? O Partido Popular pideu o contrato desta empresa? Sí, pedimos yo outro día no pleno, non contestou, nadie sabe nada dese contrato. Nin das condicións do contrato, nin nada? Nin das condicións do contrato, nin nada. Non sabemos nada. Pedimos yo, pero non... O alcalde de momento nin mu. Viviendas de uso turístico, por que e como está a situación de preocupación? Porque entendo que na Illa de Arousa os propietarios de viviendas de uso turístico serán da illa a maioría, non? Sí, son. O problema desta xente nace cando se lle pretende cobrar a tasa do lixo e do saneamento a un precio desorbitado, diferente ao dunha vivienda habitual. Correcto. Por alquilalo no Bran, pues, supuestamente porque está facendo unha actividade económica. Si o alquila no Bran, pues paga 500 euros entre lixo e basura. Si o alquila todo o ano, non debe de ser actividade económica, porque paga como unha vivienda normal. O problema é que ante a lei, de feito denunciaron, e admiteuse a trámite a denuncia, vamos a ver en que queda a cousa. A Biturca está aí a asociación. Efectivamente, claro, porque o problema non é que esta xente non queira pagar. Esta xente o que non pode é pagar a basura de máis porque sea unha vivienda de uso turístico, porque si ti non generas máis basura, se eu teño un piso que está cerrado 10 meses e o alquilo 2, non genera a mesma basura que eu na miña casa que vivo todo o ano, non podo pagar na miña casa 30 euros ou 40 euros e nese piso 500. Entonces, esta xente non é que non queira pagar,
Esta xente, o que debería pagar, pois ao mellor é un canon ou é unha taxa turística ou non sei, hai maneiras de que o Concello gane e a xente gane sin ter que atacarlle desta maneira a un impuesto que eles é que vamos, é que non generan. Eu en este sentido, ou nós desde o noso grupo estamos completamente de acordo con eles e creemos, de feito, díxoselle que lle iban a devolver parte dos cartos en enero e ainda non lle devolveron nada. Bueno, estamos ás portas do verán, empeza o turismo, empezan os visitantes á illa. Como están as praias, os servizos, bueno, como está todo isto? Bueno, nos desde o noso grupo, é o noso grupo, eu chamo o noso grupo, vimoslle pedindo que se fajan unhas limpiezas periódicas ao Concello, pois limpiezas periódicas das playas, porque depois en canto chega o verán, pois tens que andar a limpar todo, como está eso da basura que che bota. A verdade é que é bastante deficiente. A limpieza de playas no noso Concello é moi mellorable. Como vai a ir o verán? Pois un pouco expectantes todos con todo isto que está pasando, polo que falábamos, porque a xente ao final solo lee certas noticias e xa non ven. Claro, é un tema preocupante de que lle poida caer unha multa, non? Claro. Por ir ali. E máis xa non é o turismo, é que ao final esta medida a calquer veciño. Ou usted mismo que veña, que usted non é un turista. A xente de Vilanova, de Cambados, non son turistas. Son amigos meus, son amigos seus, son xente que ven a visitarnos. A comer, a pasar o día. Incluso xente da illa que vive en Vilanova, e como ten o coche empadronado en Vilanova, pois xa non pode ir á casa da nai ou do pai, ou ten que avisar de que vai á casa da nai ou do pai. O sea, é unha cousa un pouco surrealista. Por unha cuestión de tempo, señor González, que pasa coa policía local e co xefe, que está ganando recursos contra o Concello nos tribunais? É unha situación, a verdade, que é preocupante e grave, non? Porque o actual alcalde, antes concelleiro de Seguridade, pois foi condenado por usurpación de funcións sendo cargo público. O sea, isto é un feito que desacredita para ser alcalde ou para ocupar un cargo público como o que ocupa. El de momento garda silencio, e o seu socio de goberno garda silencio. Isto é un pouco chocante. De momento está aínda a expensas de poder recorrer a sentencia. Non, de un xuicio do social. É dicir, agora hai un xuicio polo social de acoso sobre o policía, o xefe da policía. O ex-policía, efectivamente, o ex-xefe. Vale, que eso aínda está por xuzgar, a ver o que sale. Pero, ao mellor, o alcalde debería plantearse a dimisión, se as cousas siguen como van. De momento hai unha sentenza favorable ao xefe, non? Sí. De momento hai unha. E o BNG dice algo? Nada. Mutismo total, que é incomprensible tamén. Que non lle pida explicación, nin aí non se pronuncia nadie. Como se non pasara nada. Como van as obras da depuradora, señor González? Home, pois, non as estou seguindo moito, pero penso que van, outro día estuveron ali, o alcalde, o delegado do goberno aquí, bueno, parece que van indo, eu vexo as máquinas traballar ali, e nada, pois benvenido sea, é un proxecto que é moi importante para Arousa, que xa tiña que haber sido acometido antes, xa desde o 2018 que co anterior alcalde, pois, meteuno nun caixón e deixouno pasar, e agora, pois, as 10 de últimas, como decimos... Eso sí que foi criticado polo BNG, dicindo que había sido un mal acordo e unha mala xestión coa alcaldía e o acordo con Augas de Galicia, polo cal, lóxicamente, o Concello ten que pagar un 20%. Sí, bueno, o portavoz do BNG non lle chega nada. Todo lle parece pouco, porque, oye, si o proxecto son de 8 millóns e che pagan 80%, pois logo tens que mover ti para financiar. Agora Augas de Galicia financialle 1.300.000 euros para o alcantarillado e o Concello ten que poñer 20% e tamén lle parece pouco. O sea, vamos, pois habrá que moverse para encontrar financiación, non? Para ir rematando por unha cuestión de tempo, como valora as inversións, os investimentos e os proxectos tanto da Xunta como da Diputación de Pontevedra, que son as administracións superiores? Home, pois son o montante máis importante do que se
vamos, do que se invirte na Illa de Arousa. Ahora mismo, este ano, a Diputación financia en determinadas obras, en diferentes obras, chega a 1 millón de euros. Augas de Galicia, 1.300.000 euros para o alcantarillado, e choca que por exemplo, que non nos dou tempo a falar dos orzamentos, que nos orzamentos do Concello deste ano, por exemplo, hayan presupuestado recaudar 160.000 euros en multas de tráfico e dediquen de presupuesto, vamos, non me sale a palabra ahora, bueno, que a inversións 140.000 na máis. É dicir, 160.000 de fondos propios, perdón. De fondos propios. Efectivamente. A previsión é recaudar 160.000 euros en multas. A previsión a recaudar en multas son 160.000 e de fondos propios a inversións destina 140.000. Bueno. Das súas promesas electorales, nada. Entonces, os impuestos suben un 16%. En impuestos van a recaudar máis por encima do 1.000.000 de euros. É dicir, son uns presupuestos pois pouco alentadores. Bueno, foise o noso tempo. Tengo un minuto para dicir o que vostede queira. Nada, pois que se fixo moi corto. Fíxose moi corto porque hai moitas cousas das que falar. Bueno, pois nada, pois un placer por estar aquí e por invitarme a estar aquí outra vez. Bueno, un placer. Gracias por vir e hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite, señor González. Igualmente. Nos vamos a publicidade, además dos patrocinadores volvemos. Recibimos a Víctor Sánchez Oubiña, portavoz do Partido Popular no Concello de Barro, non o perdan. Hasta ahora mismo.